Bueno, vamos ver un exemplo práctico de como subir un artigo ou unha actividade ou un documento ao xestor de Viga. Para eso, no noso navegador, vamos a introducir o enderezo viga.net/gestor. E el xa directamente nos leva a esta pantalla donde nos temos que registrar como un usuario identificado. Introducimos nesta caixa o nome do usuario e o contrasinal que recibiches, que xa sabes que é colabora, e prememos aquí en registro do usuario. Vale? Xa me aparece por aquí unha mensaxe de que efectivamente estou registrado, e aquí arriba á esquerda xa o sistema me identifica. Benvido, colabora. Moi ben, pois eu, por exemplo, quero engadir unha actividade. Pois vou á zona de actividades, que está organizado por etapas, por infantil, primaria, secundaria ou por áreas, música. Isto o vou poder despois modificar, pero eu, por exemplo, quero engadir unha actividade infantil e que ten que ver pois co corpo, co medio, aínda que despois tamén imos ter a posibilidade de engadir máis categorías. A actividade que eu vou engadir ten que ver co recentemente pasado Entroido, vale? Aquí podo ver pois todas as actividades que eu teño relacionado co corpo e co medio. Para engadir unha actividade, premo aquí en administrador, porque o sistema xa me identifica como administrador, e lle dou a engadir arquivo. Vedes? Aquí, vale. Premo en engadir arquivo e xa me aparece estas caixas que teño que engadir o que eu quero. Pois, por exemplo, nome de arquivo, pois vamos a poñer Entroido. Curta descripción, actividades para traballar o Entroido. Longa descripción, pois neste caso trátase dunha galería de imaxes que nos escaneamos, galería de imaxes para traballar o tema do Entroido e os distintos disfraces, bueno, que os rapaces poden elixir, etc. Vale? Dentro da categoría, só aquí aparecen todas as categorías que hai agora, pero xa vimos tamén que nos podemos engadir outra nova categoría se non a houvese, vale? Esta, por exemplo, quedamos que estaba escrita dentro de infantil, que está aquí, pois isto, a parte de o corpo o medio. Selecciono eso. Creador, autor, pois neste caso son eu, Fego, vale? Versión a podo deixar Valeira, e despois aparece aquí esta información, captura de pantalla, URL ou cargar captura de pantalla. Pois non é máis que unha imaxe que pode dar unha información pois desa actividade. Eu xa teño un JPG, unha imaxe que saquei previamente, vou a subir. Para eso está no meu ordenador, teño que dicir onde está, pois lle digo onde está, que de feito atópase pois aquí, pois unha imaxe que é Entroido, aquí está, vale, xa aparece aquí, Entroido JPG, vale. O mismo co arquivo da actividade, neste caso un artigo de notebook, pero que podería ser, se é un documento, pois un PDF, un archivo de Word, vale, calquer tipo de arquivo. Pois o mesmo procedimiento, digolle onde teño a miña actividade, que está aquí, carnaval.notebook. Digolle que está aí. Hai algunha outra opción, como engadirlle un icono, se ten algunha licencia, vale, pero non, como non é o caso, e xa non preciso máis para subila, pois lle dou a engadir arquivo, premo neste botón de aquí abaixo, o sistema a sube ao xestor e en breve me aparecerá unha mensaxe de que xa subín o arquivo correctamente
e o imos localizar. Bueno, pois xa está, o sistema xa me redirixiu á páxina principal. Imos localizar a nosa actividade. Bueno, xa vedes aquí que na portada aparece un aviso que pon o arquivo máis 9 é Entroido e o último en subir o que acabamos de subir. Se prememos aí, pois vamos a ver a información que ofrece da actividade. Vedes? Pois acaba de ser engarida ahora mismo con esta data e esta hora. Trata desta galería de imaxes para traballar o tema do Entroido, o que nós acabamos de escribir, o autor, a imaxe de vista previa, a captura de pantalla que tamén subimos ao arquivo de imaxe JPG. Tamén aparece pois algunha información de cantas descargas houbo hasta o momento e se hai algún tipo de votación, vale? E xa vedes aquí tamén que está adscrita o lugar e a categoría onde nos a insertamos, vale? Dentro de o corpo ao medio pertencente a unha actividade de educación infantil. Bueno, pois xa vedes que é moi doado e gracias a este vídeo tutorial pois podedes subir as vosas actividades. Veña, unha aperta.